Pois eu tamén debo ser medio terian porque na cama era medio porro. Revolcabaste moito, non? No, pero gustábame fozar. Salir cheo de lama, non? Sí. Moláballe moito. A salida de atrás. No. Andaba a buscar a trufa. Pero tienes un porco raro, Eu, Home, estaba hecho pescado. tú por cortala e tirala. Mentras o médico non se poña como lle puxeran a meu tío, todo vai perfecto. Que lle puxeron? Na boca. Para. Hostia, dei. Que o médico me poñen na boca. Ao mellor volves a ir. Solo sirve para mear. Se non lle sirve para mexar tamén é mellor que a corte. Pois mira que hai xente que ten problemas para mexar, Pensei que ibas a decir pa cortala. Home, polo que sea, Igual hai xente que pensa que como os lagartos, que lle cortas o rabo volve a crecer. Oi, Sí. ojalá fora así. Xa estaba máis de un cortando, Si, agora mesmo polo cuchillo. Eso non é algo que ti controles, sabes? Eso contrólate Sí, ti. sí, sí. Iso non respondía a nada, Eu cruzaba as pernas e aquilo non baixaba, me cago. Ai, Dios mío, como che collo se prona, amigo. Oh, tírame o eucalipto abaixo. Xa estou aquí, fun mexar, Davis. Cago en Dios. 40 litros. A verdade me sei bastante, Cheja a ser diésel e forraste, a día de hoxe está caro. Proba poñer unha mangueira e poñerte en Santiago ao lado da Plenoil. Hostia, por a gasolina contratábate, Mira, me gustaba xa ten a mangueira.